mira, isto como lle contamos a elas cando falamos con elas, isto todo nace nun salón dunha casa onde eu vivo a experiencia, sale todo unha experiencia propia, vale? Que é a miña, que para min foi moi importante porque, bueno, considero que as persoas e as mulleres somos un intelecto e un físico, non? E que moitas veces tamén esquecemos o físico e entón, pois, eu fixen un book de fotos espida e foi unha experiencia moi interesante, moi importante para min, non? Entón considerei que, xunto coa miña compañeira, pois que era unha experiencia que deberían vivir en algún momento da vida todas as mulleres, para que reforzaría a súa autoestima e a súa autoconcepto, non? Entón, bueno, salí un pouco de iso, xuntamos as dúas e organizamos o proxecto e o estamos un pouco distribuindo así polos concellos, vendendo polos concellos. Pois a verdade é que é super gratificante estar con mulleres como desta calibre, como este grupo en Arcade, porque comezan así como un pouco vergoñentas ou así con un pouco de medo, pero cando pasan os días as sesións se vai quitando pois esas etiquetas, eses medos e entonces van surxindo pois como novas persoas, non? Como que se dicen un pouco máis pois fotografiar, que se sinten máis libres, se liberan, entonces para min ver ese proceso é super enriquecedor e gratificante como profesional. O proxecto consiste en traballar dinámicas. Eu son animadora sociocultural, entonces traballamos a través da animación sociocultural un pouco de dinámicas para traballar a autoestima e autoconcepto coa finalidade de acabar as sesións un pouco con unha sesión de fotografía de profesionales, con focos e eso, non? Coa idea de que ao final do curso pois reflexionen sobre as súas experiencias, elas cada unha delas vivan a experiencia de maneira individual, aparte de que a poidan vivir colectivamente, pero tamén individualmente, e a apliquen a súa vida cada unha según o que, bueno, pois as súas circunstancias personais, non? Entón, se lle regala pois ese book de fotos para empezar, e despois remataría o curso con un proxecto final que é o da exposición, que é digamos que é un pasiño máis adiante, que é mostrarse á sociedade ca súa mellor cara, ou que elas elixen de todas as fotos, teñen que elixir as que eles prefiren e porlles un texto da súa experiencia un poquinho.